1:30. Continuamos en Más de Uno Ourense, aquí en Onda Cero, saudando agora nos nosos estudios o voceiro socialista en Paderne de Allariz, Antonio Estevez Blanco. Antonio, bos días. Bos días. O ano pasado vivimos na provincia a máis grave vaga de lumes que lembramos. Como se ten vivido este verán en Paderne dende o punto de vista do risco de incendios e que demandas realizan o Concello sobre o particular dende o Grupo Socialista? Bueno, pois a verdade é que o ano pasado e este ano pois pouco ou nada cambiou, pero non cambiou nin a nivel municipal, nin a nivel regional. O ano pasado pasaros todos eses lumes, todo o mundo, pois bueno, íbanse facer miles e miles de cousas, e logo a realidade é que realmente pois non se fixo nada ou casi nada, non? Por poñerche un exemplo, nun dos pueblos do Concello houve un incendio, gracias a Dios foi pequeno, mandaron un bulldozer para facer bueno, pois un cortalumes, non? E eu este ano, desde o Partido Socialista, pedimoslle que polo menos mandasen o trator para limpiar ese cortalumes. Bueno, pois nin eso se fixo. Temos un pobo que ten unha cometida de auga propia, ten feito 2 desbroces para as liñas para o abastecemento de auga, peduse ao Concello tamén que limpiase esas liñas que valdrían de cortafogos, e tampouco. Entonces, unha cousa é non fager nada ou pouco, e outro, pois, as ideas que se lle propoño, pois, nin sequera leválas a cabo, pero non ter iniciativas novas, o sea que seguímonos encomendando a algún santo. Esperemos que sea distinto do ano pasado. Non houve entón tampouco limpeza de franxas secundarias? Este ano, a decir verdad, limpiaron un pouco máis os camiños dos povos, pero pouco máis, porque era unha demanda xa de todos estes anos, que exigimos aos veciños que limpien as fincas da franxa, pero que moitas non se podía chegar porque o camiño estaba intransitable. E algún camiño máis limpiaron, pero bueno, máis faría falta máis limpeza. Bueno, e como está, por outro lado, o asunto da residencia de maiores? Vai ou non vai adiante? Bueno, pois mira, a min gustaríame saberlo igual que a ti, porque levamos 3 anos co tema desde o principio, e sí, aí había un compromiso de adquirir un terreno, e logo, pues, bueno, xa había unha proposta para poder poñer en marcha a residencia, pero realmente levamos 3 anos dándolle volta ao terreno, fixéronse 13 propostas, 18 propostas ao Concello, parece ser que ningunha valía, logo fixeron un pequeno pliego de condicións que marcaban cuatro cousas. O último que sabemos é que hai 4 propostas finalistas, pero isto xa hai varios meses, e a partir de aí, pues, todo estancado. Decisións non se toman, pasa o tempo e bueno, pois en Paderne cada vez o cae máis maiores. Porque é unha necesidade para Paderne, precisamente polo envellecemento da poboación. Claro, é que realmente nos povos non somos capaces de atraer xente nova. Pois hai que darlle, unha das cousas é, se tú estás atendendo a teu pai na casa, se tes unha residencia cun centro de día, pois tú podes compaginar o traballo, pero claro, se non, pois tes que irte a capital, porque no pueblo pois non tes esa facilidade. Bueno, e queda, por outro lado, menos dun ano para as eleccións municipais. Ten cumprido o goberno local do Partido Popular cos seus compromisos electorais do 2023? Bueno, mira, eu en algún pleno xa lle comentei que o que teñen suerte este ano é que se cambian o panfleto das anteriores eleccións cambiando o ano, o panfleto vale o mismo, porque se nos grandes actuacións un era facer un tanatorio, preguntouse e lle dice que non é prioritario. Outro era facer unha piscina, a culpa teno a Confederación Hidrográfica, non o entendo, porque se a Confederación Hidrográfica pon problemas, isto debía de saberse antes de prometelo, sobre todo se estás no goberno. Bueno, pois tampouco se cumpliu. O outro era o que acabamos de falar da residencia, tampouco se cumpliu. Estas serían as grandes actuacións. Logo, por outra parte, había actuacións de humanizar 2 pueblos, que bueno, eu no seu día preguntei por que esos e non outros. A explicación que se me deu foi que eran os que estaban máis cerca do polígono, pero bueno, eu por detrás, pois se tú analizas, pois tú ves que son os 2 poblacións que máis votos aportan nas eleccións. Pero esas humanizacións tamén están sin faguer, e quedan, nada, 3 cuartos de legislatura.
prácticamente de todo o que estaba no programa non hai unha sola cousa que se levara a cabo. E que obras considera necesario executar en Paderne como prioridades? Eu creo que como prioridade ahora mismo é o da residencia de ancianos. Para min é prioritario porque o que está claro é que cada vez hai máis xente maior e o feito de ter unha residencia facilitaría a xente máis xoven o poder quedar no pueblo, porque non é o mesmo que tú teñas a teu pai ou a tua nai nunha residencia no teu concello onde tú podes ir a visitalo, onde tú podes trelo a casa, onde podes ter un centro de día que o podes levar para tú ir traballar, ou que tú que non podes atender a teu papá e que cho leven, pois non sei, a Merca, a Peroxa ou por aí, non? É totalmente distinto. Por último, imagino que coas eleccións a menos de un ano vista, algunhas das obras igual comezan a poñerse a funcionar antes de ese proceso electoral. Eso seguro, eso seguro. Logo, o que tamén teño claro é que empezarán antes, finalizarana, e logo, claro, como vamos con prisas, logo habrá que reparalas, porque é sempre a mesma historia, non? Antonio Estevez Blanco, edil socialista en Paderne de Allariz, moitas gracias por visitarnos hoxe nos estudios de Onda Cero e ata unha nova ocasión. Moitas gracias a vos por prestarme esta oportunidade. 1:37 minutos, continuamos adiante en Onda Cero.